A ver, o territorio é super lindo, hai moita carga histórica e tal, e ademais a min me sirve pois para investigar un pouco máis este tema, que non sei se se sustenta ou non se sustenta. Por eso eu digo que a actividade de hoxe ten unha parte de historia e despois ten unha parte de historia imaginada ou de pasado imaginado e tamén de lendas, que o veremos xa na zona de Santa Eufemia. Entonces, claro, de onde ven o rollo este da fronteira? Eu decidín facerlle caso ao señor e enfocar a interpretación cara a ese lado, porque o de Xunqueira xa sabemos todos, o de Xunqueira e de Juncos, eso xa sabemos todos. Entonces, vamos a deixar voar un pouco a imaginación e vamos a supoñer que este home pois ten unha parte de razón e como se pode sustentar sobre o territorio esa teoría da fronteira de Ambía. Bueno, entonces vamos a empezar co lugar no que estamos. Estamos, se nos vamos para esta esquina vamos a ver mellor. Fixamos tamén cara ao leste, vemos tamén que a estrada comeza a baixar. E cando estábamos chegando hasta aquí, se vos dichedes conta, había que facer un pequeno repechito de estrada. Hai que pensar tamén que o desenvolvemento urbanístico, non, de comezos do século XX, a construcción de estradas e demais, vai salvando desniveles e facendo que as costas se volvan un pouquiño máis accesibles, non, que teñan menos pendiente. O que temos aquí antes de que exista nada, é dicir, a nivel natural, non, o que é a orografía do terreno, isto é un outeiro granítico. É dicir, a colegiata está construída sobre un afloramento granítico que se eleva, é dicir, crea como un pequeno outeiro. Aí temos a Cruz da Farria, vale, ese monte que tedes aí. A outro lado, é dicir, indo cara ao sur e cara ao leste, teríamos, si cara ao leste temos o que ven sendo a zona da Lagoa de Antela, toda a zona da Limia. De feito, isto en época medieval está dentro do que se considera territorio limiao, estaría dentro da Limia. Cara ao norte temos o río Arnolla, o cañón do río Arnolla, e agora cando comecemos a camiñar vades a ver que tamén temos que baixar moito. É dicir, isto baixa cara ao norte, baixa cara ao leste, baixa un pouquiño tamén cara ao sur e hai outra pequena baixada cara ao oeste, non? É dicir, un afloramento granítico. E a colegiata ou as primeiras construcciones religiosas vanse a construir por riba dese afloramento granítico. Entonces aí está a primeira cousa que dices, bueno, quizáis non cuadra tanto. O que nos conta a lenda, que explica de onde lle ven o nome a Xunqueira de Ambía, é que aquí había unha pequena lagoa, non? O sea, este afloramento granítico, pois sobre ese afloramento granítico hai unha pequena lagoa onde está medrando os xuncos. Bueno, sí que é certo que o granito, pola erosión, non, pode xerar cazoletas, pode xerar pequenas piscinas, incluso poden medrar hasta os carballos e as siestas entre o granito, non? Pero de aí a pensar que hai unha lagoa que facilita o crecemento dos xuncos é un pouco, bueno, un pouco extraño, non? Sí que é certo que tamén se comenta a posibilidade de que esa lagoa estaría cara caída al este de ese afloramento granítico. Pero, bueno, como eu decidín irme cara ao lado da fronteira e salirme do discurso oficial, pois vou a seguir sustentando esa teoría da fronteira de Ambía. Temos aí a Cruz da Farria, por aí que está vindo o Camiño de Santiago, este sería o camiño real que nos levaba cara a Llariz, que xa era outro señorío. Llariz sabedes que era corte real, non? Donde se criaban ou se educaban os reyes herdeiros da coroa de Galicia ou da coroa de Castela. E para aquel lado teríamos Baños de Molgas e tamén o Camiño de Santiago nos está baixando pois, cara ao río Arnolla, que xa fai unha fronteira natural. Vale, todo o que está separando Xunqueira de Ambía, este territorio onde estamos, do que ven sendo a Lagoa de Antela, é unha formación montañosa, nada, 800 metros se levanta, tampouco unha tremenda montaña, non? Que sería este monte da Cruz de Ambía ou a Cruz da Farria. Si pensamos un pouco no que quere decir cruz, non? En épocas antiguas estamos falando dun cruce de camiños. Por outro lado, esta Cruz da Farria, nas súas caídas, está permitindo un paso natural dende a zona da Lagoa de Antela, seguindo o Camiño de Santiago, e outro paso natural pola zona de Súa Torre, donde vamos a, bueno, por donde vamos a parar un pouco máis adiante. É dicir, temos como dous son camiños naturais, ademais, que están definidos polo paso de auga, polo paso dunhos pequenos ríos ou pequenos regatos, que caen cara as dúas ladeiras deste monte da Cruz da Farria, non? E no medio desa, bueno, nunha desas caídas temos xa onde se vai a construir o elemento, o símbolo dese poder señorial. O que nos conta a lenda original, non, é que, bueno, pois nesta zona, na altura do século sexto, vai aparecer nesa xunqueira unha imaxe da Virxe, que van a topar, bueno, pois unhos gandeiros que había por esta zona. Esta zona está poblada dende a idade do bronce. Vamos a ver despois unhos petróglifos, se esta zona leva poboada xa unhos miles de anos, non? E aquí había unhos gandeiros que van a topar esta imaxe tallada da Virxe.
no lugar onde aparece esa imaxe tallada da Virxe van a construir unha primeira capela, evidentemente, pois para honrar, e que xa estamos falando de xente, bueno, aí o catolicismo é unha religión legalizada e estamos falando de persoas que xa teñen unha certa, digamos, cultura católica, o cual tamén un pouco estrano, porque a xente do campo, que eran o campo era o pago, non? Dedicábanse máis ás creencias paganas. Entonces, falar que no século VI os gandeiros atopan unha imaxe da Virxe, recoñecen que a Virxe lle construen unha capela, é un pouco extraño tamén, non? Pero bueno, non deixa de ser unha lenda. Sobre esa capela, ou sobre este territorio, vaise a colocar o poder dunha familia moi importante na alta idade media galega, que venen sendo os pais de San Rosendo. San Rosendo sabedes que é o fundador do mosteiro de Celanova, non? San Rosendo vai a ser unha desas figuras religiosas e políticas que contribúe a asentar o catolicismo sobre o territorio da Galaequia e, ao mesmo tempo, como é descendiente dunha familia importante no eido político, vai a facer, bueno, ese traballo que se está facendo no momento de acompañar o asentamento do poder político na fundación de mosteiros. A xente resulta máis fácil identificarse cunha idea religiosa que cunha idea de señor ou de rei, porque o territorio políticamente está demasiado fragmentado, os señoríos aínda se están conformando, e, sin embargo, Deus, ou a idea da religión, ofrece unha idea comunitaria que vai facer. Por iso mesmo os señores e os reyes vanse apoiar moito na fundación de mosteiros, de igrexas e demais. Total, que cara ao século IX, X, o que vamos a ter aquí neste lugar onde había aquela suposta capela, vai a ser un mosteiro dúplice. É dicir, hai como no centro, digamos, a casa que está reservada aos señores, porque un mosteiro de fundación patrimonial, é dicir, estamos falando, non sei se vos sona o matrimonio de Ilduara de Eriz e Gundisalvo Menéndez, que serían, bueno, pois dous grandes da historia política galega. De feito, Ilduara era unha muller con moitísimo dominio político no territorio, era filla dos condes de Lugo, ten posesiones en Lugo, posesiones en Ourense, tamén en Pontevedra e algo en Coruña. Era unha muller con unha capacidade política tremenda e ademais é recordada tamén pola súa capacidade a hora de impartir xustiza, non? E elas, en este matrimonio, digamos, o que fan é ampliar ese señorío. Entonces, eles van a permitir aquí a fundación dun mosteiro dúplice. De un lado estaría a nave onde están as monxas e de outro lado estarían a nave onde están os monxes. E no medio a iglesia, non? Onde se fan os rituais, e por outro lado tamén o espacio de residencia dos señores para cando veñen aquí, ou dese alcaide o que eles nomean para que este controlando o territorio. Sobre esa fundación religiosa, que está colocada sobre o outeiro de granito, é onde se empeza o poboamento xa en época medieval, é dicir, un poboamento religioso e xa político con esas lógicas medievales dentro deste territorio. O patrimonio que empeza esta familia a anexionar e de alguma maneira tamén, digamos, a meter eso dentro dunha lógica territorial, dunha continuidade territorial, vai a atravesar este monte da Cruz da Farria, chega a zona de Maceda, Vilar de Barrio, Baños de Molgas, a Llariz non chega. Oye, vais a cortar neste punto, un pouquiño máis pa diante, de Xunqueira de Ambía, cara a Llariz, ali teñen o linde. Por que? Porque a Llariz é a cuna dos reyes. A Llariz é unha zona de poder real. Entonces, é hasta onde eles chegan. E claro, dende este punto, que é o que se está facendo tamén? Controlar eses lugares de paso que veñen da zona da Lagoa de Antela, que temos ademais pola zona da Limia, temos todas esas torres defensivas, non? Esa Galaequia que tocaba tamén o norte de Portugal, tamén xa os condes de Portugal ou esas familias do que co tempo se vai a convertir Portugal, de vez en cuando soltan, digamos, pequenas loitas polo control político do territorio tamén, non? Entonces é necesario ir defendendo eses lugares de comunicación e de paso. As vías de comunicación están marcadas polos ríos e que van creando ou eses pequenos regatos de auga, como é no caso da zona da Cruz da Vida. Entón, aquí o que temos é unha zona de comunicación. Antes da construcción, claro, hoxe en día, se nos vamos para a Limia, vamos pola autovía, non? E a autovía xa é feita das obras públicas, é que xa hai que meter dinamita, hormigón. Claro, cando eso non se utilizaba, había que utilizar outro tipo de camiños. E os camiños en ese momento serían os que pasaban por Xunqueira de Ambía e os que seguían tamén o camiño de Santiago, a Vía da Plata, no seu paso por Allariz. E esas vías de comunicación hai que protexelas, porque son expuestos, por donde poden chegar posibles adversarios políticos, non? E sobre todo tamén porque controlar eses puntos de comunicación e controlar esas pequenas fronteiras que se están establecendo dentro do poder señorial. Entón estamos falando dunha fronteira do poder señorial representado por esta familia, que van, ou esta saga familiar, porque isto era como,
non sei, como dinastía ou Dalas, non? Falcon Crest. O sea, estes dous teñen pois como 7 fillos, un deles vai a ser San Rosendo é o herdeiro deste territorio e el vai a dar a súa irmá. E finalmente vai a ser a nieta de Ilduara de Eriz, que tamén se chama Ilduara, os que vais a establecer aquí co seu marido neste territorio, e terían a súa casa señorial na parte leste da colegiata. Despois, cando pasaremos, veremos que eso xa está moi deteriorado, bueno, moi transformado, xa non ten eses restos medievales, e na zona de súa torre estarían colocadas tamén esas torres defensivas. Despois, cando estemos para ali, sacovos un mapa onde vades a ver tamén a colocación deses puntos defensivos das vías de comunicación. Vale? Opinaba que isto podería ser como unha especie de ouriceira. Porque claro, estamos vendo moito, bueno, agora está xa perdido, non? Pero vimos bastante castiñeiro, de feito, bueno, aquí habería un, e que podería ser que este sería un lugar onde almacenar eses ourizos para evitar, pois eso, que o recollese, pois que os comese o xabarín ou así. Ou senón, pois relacionado ca auga, o que pasa é que a auga temos aí abaixo. Pero recolle agua en Ribeira Sacra, en los soutos, casi todos los soutos hay estas mismas posiciones. Les llaman lagas para el agua. Y era para luchar contra el posible incendio. Para los incendios. Para los incendios, vale. Y en alguna ocasión en que pudiera hacer mucho calor, regar algo los castiñeiros. Vale. O sea, eso, por lo menos en Parada do Sil, pode ser, porque realmente... camiños que fixou outra xente. Entón, temos ese cacho do Camiño de Santiago, que realmente é unha bifurcación que colocaron aquí hai pouco, porque en 2021 o camiño tiñas que atravesar a Xunqueira de Ambía para continualo, o sea, non baixaba por aí. Eso foi unha adaptación que fixeron agora. O Camiño de Santiago, a Vía da Plata, que pasa por Xunqueira de Ambía, é a que venden de Lazo. Si ves desde Verín, pasas por Allariz. E Allariz e Xunqueira de Ambía xuntanse de novo en Presqueiras. Non, Presqueiras non, a Pereira. Antes da zona de San Cibrao e demais, para xa entrar en Ourense. La zona más horrible de todo el camino de Santiago. Sí, pobres, os de San Cibrao das Viñas están bastante queimados, por rollo este de que les meteron, sí. E bueno, cando viñemos a ver, ahora estamos seguindo, cando se fixo a excavación do Castro da Cea, que para onde estamos indo, bueno, hoxe en día, pois dentro deste tipo de intervenciones arqueolóxicas, unha cousa que se fai tamén é que eso aporte valor ao territorio, dicir, non é só con un interese científico ou de coñecer mellor a cultura castrexa e demais, sino que tamén aporte un valor ao territorio. Hoxe en día os concellos rurais, bueno, están moi orientados, non, pois a traer visitantes, turismo, tanto local como de fora dos lugares e demais. Entonces, o que se fai é tamén pois colocar, pois xa que facemos a intervención arqueolóxica, unha parte desos cartos, desa partida se destina pois para adecentar rutas de sendeirismo. Isto é un camiño antigo realmente o que estamos facendo, non? Porque é unha lógica, estamos aproveitando unha curva de nivel do cañón do río Arnolla que comunicaría Xunqueira de Ambía con Baños de Molga, sería un deses camiños que irían ao carón do río, despois estaría o que hoxe en día é a estrada, que sería outros des camiños antigos. Cando viñemos a ver a ruta a primeira vez, quedamos moi sorprendidos cando entramos nesta parte, porque non sabíamos que o río Arnolla tiña cañón. E aquí quedamos como decir, ostras, tú, que cañón bonito que tiene... E en Cartelle ten outro. E antes de chegar para... A Cartelle antes de chegar a Arnolla, onde desemboca. Claro, ali fai cañón, sí, ese como algo... Pero este era como de, ostras, este sitio aquí... E bueno, polo que nos contou o Rubén, porque claro, esta sería a parte que lle tocaba a Rubén, non? Porque ele é o da geología e da natureza e tal. Entonces, polo que nos contou o Rubén cando pasamos por aquí, é de como se vai formando o cañón, non? A este sucedelle un pouco, pois o mesmo que é o cañón do río Sil, que máis que ser fruto exclusivamente da erosión do río, ten que ver co afloramento do granito. Vedes que está formado enteiramente por granito. O granito sabedes que é unha rocha plutónica, é dicir, o granito debaixo da terra está en forma magmática. É medio denso o líquido, un líquido denso, como unha papillita moi quente. Entonces, cando se producen estes movimentos de placas, non, da corteza terrestre que conforman que lle chaman orogenias, non? Que é o que ven facendo a forma do relieve que vemos hoxe en día. O granito neses movimentos de placas emerge das profundidades e cando sale ao exterior solidifícase.
Entonces, cando vemos este tipo de cañones formados de granito, o que temos é o testigo, pois eso, dun movimento de placas no que se forma unha elevación granítica, é dicir, hai moito granito que emerxe da profundidade da terra e vai solidificando e conformando pois toda esta fractura, é dicir, isto como unha fractura xeolóxica. Evidentemente o río, que xa existiría previamente e tiña un cauce colocado, non? Pois o río continúa facendo o seu traballo e sigue excavando e excavando, pero isto é unha combinación entre movimentos de placas e o paso da auga, non? Que vai facendo tamén a súa erosión. O río Arnolla ven sendo o río máis longo da provincia de Ourense, nace na Serra de San Mamede, desemboca ali no Miño, no concello de Arnolla, son como uns 85 km de longo, máis ou menos. E sabedes, bueno, o nome do Arnolla, os nomes dos ríos suelen ser nomes que veñen de moi antigo, non? Porque están moi vencellados a aparición de poboamentos humanos e a humanidade sempre utiliza a auga fundamental para a vida e despois os propios pasos dos ríos que nos ofrecen esas vías de comunicación. O río Arnolla, o nome ARN, é un nome pois que ven de influencia mediterránea, é dicir, culturas mediterráneas, non é tanto de orixe europea ou castrexa, da prehistoria recente do territorio, sino que ven máis de influencia asiática, zonas orientais, non? Entonces son estes movimentos humanos que se realizan ao longo da historia e que van traendo, bueno, pois con eles, pois o que sucede hoxe en día. Vas traendo costumbres, vas traendo linguas, non? Hai un intercambio de humanidade de uns lugares a outros do planeta dende hai xa moi antigo, non? Porque o río Arnolla estáse nomeando xa como río Arnolla, ou ese ARN estáse xa utilizando neste territorio para nomear os cauces de auga, porque o que quere decir é un cauce de auga dende, pois, un pouquiño antes incluso que a idade do bronce, non? Dende época neolítica. O sea, hai moitísimo tempo, non? Que pola filoloxía, polo que se considera, pois, que é moi antigo que se está nomeando este río, pois, co cual, xa dende moi antigo, habería xente facendo estes camiños polo cañón do Arnolla, que non somos tan especiais, non? Que xa hai xente por aquí pasando de antes. Despois, máis adiante, vos comento de Ambía, porque Ambía sería a segunda parte do nome de Xunqueira de Ambía, non? Que nomea tamén ao territorio no que estamos, que é o territorio de Ambía. E despois, máis adiante, diante do petróglifo, xa volo comento. Ahora nada, ahora continuamos, en breve xa empezamos a baixar e vamos a ver o río ao lado, vamos a ver restos dun muiño e restos do que eles lle chamaban as pesqueiras ou eses antigos embalses que facían co acumulamento de pedras, non? Para crear, bueno, pois pequenas balsas de auga ou conter ese paso das augas do Arnolla que ou ben se desviaban en épocas máis recentes pois para mover as pedras dos muiños, que ben podían ser a veces muiños para a fábrica de papel, muiños para a moenda de cereal e tamén en outras ocasiones pois pequenas casas da luz ou fábricas da luz que lle chamaban así comúnmente nas aldeas, non? A aparición destes muiños é moi recente, haberá uns 200, 300 anos, non? Xa en época medieval habería tamén, pero os que conservamos hoxe en día son bastante recentes. Por outro lado, as pesqueiras, sabedes que lle sirven tamén para a pesca. O sea, o río Arnolla era tamén un río que fornecía moito pois, de alimento a xentes da zona, de alimento de pois, tipo en forma de peixe, sobre todo. As pesqueiras permiten eso, pois que os peixes aí vaise quedando como un pouco atrapados, ou se genera como un atascamiento de peixes, entón a xente aí resultaballe moito máis sinxelo, non? Pois recoller. Tamén contan, que eu xa teño escoitado algún paisano, porque antigamente as beiras dos ríos, bueno, na parte do cañón non, pero nas partes así máis chairas, ata non hai moito tempo a beira do río non estaba chea de árbores como está hoxe en día, non? Hoxe en día temos o bosque de Ribeira, que apreciamos un montón, porque claro, sobre todo como por arriba está todo moi queimado e hai moito monte baixo, pois o bosque de Ribeira como que ofrece moita diversidade. E hasta non hai moito tempo, hasta os anos 50, máis ou menos, o bosque de Ribeira non existía, porque as beiras dos ríos estaban limpas. Claro, porque o río era un lugar de aproveitamento humano para múltiples actividades. E, por outro lado, isto contaban algún paisano, que cando as augas do río subían moito, pois como pasa agora en época de chuvias, ou cando veñen chuvias de verao así inesperadas e de pronto o cauce sube un montón, había tal cantidade de peixes nos ríos que era moi fácil, o sea, claro, o río desbordábase, anegaba os prados que estaban ao lado e eses peixes quedábanse nos prados. Entonces era moi fácil pois aí facer recolleita de troitas, que era como oportunista, pero bueno, que dá tamén unha visión da cantidade de peixes que se podían atopar. No Arnolla podíamos atopar salmones, podíamos atopar truitas, podíamos atopar anguilas tamén, o sea, eran ríos que daban moito alimento. Eso todo hoxe en día está prácticamente desaparecido, non? As augas están moi contaminadas, minicentrales, alteramos moitos cursos dos ríos e generamos problemas para estes peixes, para as granxas tamén. E de feito, bueno, o Arnolla nesta zona, e os que sodes de Allariz
ou si, da zona de Allariz, o saberedes mellor, o Arnolla ten moito que ver ca realidade actual de Allariz. Vale que non estamos en Allariz, isto é algo que corresponde máis a esa zona, pero digamos que o vínculo que existía da poboación ca existencia do río era moi forte. Incluso hasta nos anos 80, cando xa o río é un espacio... Provocou un golpe de Estado. Exactamente, provocou un golpe de Estado. Porque, bueno, sabedes a historia da revolta de Allariz, non? Bueno, pois entonces eso, danos unha idea, o sea, nos anos 80 o río Arnolla paso por Allariz, o mesmo por Xunqueira, eso estaba abandonado, quero dicir, xa nin se utilizaba nin pa o liño, nin se utilizaba para mover os muiños das fábricas de pel, non? Que temos ali en Allariz, o sea, xa non había eses usos, pero a xente seguía tendo ese vínculo sentimental co río, non? Todavía non perderan esa idea da importancia de que a auga este limpa e de que o río este con vida. Entonces, eses vertidos incontrolados que non se regulaban provocaron pois un levantamento popular que gracias a ese levantamento popular Allariz hoxe en día é un dos mellores concellos que hai a nivel galego. Entre outras cousas, porque un concello que en vez de perder poboación, gaña poboación. O sea, no, que é como un exemplo moi bo de que realmente aí as cousas están funcionando dunha maneira diferente a outros concellos rurais, non? E iso pois tuvo que ver co vencellamento emocional que existe cara á auga. Aquí, sobre todo, que vos digo, agora vamos a ver un pouco esa intervención humana no río, que hai unha ruta de muiños que ten o Concello de Xunqueira de Ambía, pero a teñen moi... Vamos, non se pode, intentámola seguir para metela dentro desta ruta, pero estaba aquelo moi abandonado. O deixo aí, por se algún día queredes investigar por internet e xa vos lanzades cun machete, porque era a cuberta, porque non se verá moito, porque facía moito frío e estaba todo como desfogado. E para outro lado, porque aí esa pesqueira e desviaban, aí a auga desvíase para de frente, vedes que aí se mete unha seque, non? Entonces aí tes unhas trampillitas que ti podías chegar, bueno, estabas empezando se podía mover, pero este rollito que pasa así, non? E levantas a trampillita, que non sei como se chama este rollito, non sei como se chama, la compuerta, sí, pero o que chama, tornillo de rosca cuadrada. Vale, e un pouquinho máis adiante hai un resto de molino. Para eles este era o outeiro onde hai un castro. Entón sería o seu nome original, bueno, o nome popular. E Castro da Cea, pois vanlle poñer, bueno, pois arqueólogos, estudiosos e demais para localizalo, non? A aldea da Cea xa vos digo que está aí abaixo, xusto, que despois vamos a pasar por aí, que por certo, sabedes o que é unha cea? Non. Sí, non? Despois de la merienda, comida no. Isto tamén é unha presa, non? No río. Unha presa no río, non. Ten que ver co río e cas presas do río. Ten que ver cos molinos, é a roda do muiño, é como lle chaman aquí. Nesta zona chamanlle a cea, que a cea, polo visto, é unha maneira, bueno, un topónimo neste caso tamén, non? Que ven do mundo árabe. Vale, un nome de orixen musulmán. Bueno, entonces eso, está o outeiro do castro, vedes que é un castro bastante baixiño, non? Non estamos así en moita altura, a Cruz da Farria levántase uns 800 metros, que tedes xusto aí, e este castro está en torno aos 400 metros de altura, o sea, un castro que non está prácticamente, é un castro de val, prácticamente. A entrada principal do castro ven do leste, vale, ven do Cruz da Farria, este castro está orientado, pois eso, leste-oeste, mirando cara á posta de sol, que curiosamente coincide coa orientación que van a ter os petroglifos, que será, bueno, o seguinte resto prehistórico que vamos a ver. Entón, bueno, un castro pois que está pillando bastante iluminación, non? Está nun lugar soleado, ben insolado, ca auga do río aí ao lado, e dominando o val, non? O val, que agora cando baixemos vadelo ver claramente, o val onde se asenta a aldea da Cea, todo terra de cultivo, e despois, seguindo esta chaira, porque, bueno, esta é a croa é como unha parte elevada, pero enseguida volvemos a entrar na chaira, que sería todo o espacio que se comunica entre Baños de Molgas e Xunqueira de Ambía, que tamén outra chaira que está aos pés da Cruz da Farria, vale? Bueno, temos aí este monte que vos levo falando del, pois, mogollón de tempo, de feito, vamos a pasar tamén por a ladeira cando salgamos de súa torre, pois índonos cara a esquerda, vedes que o monte comeza a descender, vale? Por ali pasa o regato Ambieta, que lle chaman, que é un dos regatos que vai a desembocar no Arnolla, bueno, que está alimentando a Arnolla, e sería un deses pasos naturales dende a zona de Antela, que está ao outro lado da Cruz da Farria, e que chegaría prácticamente ao caminiño que vai a chegar hasta o castro da Cea, o outeiro do castro. Vos comentaba antes eso, o tema da Cruz da Farria, non? O nome de cruz, nome de cruce de camiños, non? Zona fronteiriza, estamos con ese conto da zona fronteiriza, entón eu teño que ir buscando esas evidencias no terreo que poden falar desa fronteira da que me falou aquel señor. O caso, a entrada principal estaría, pois eso, vindo
seguindo o regato de Ambieta, esa parte do val, e despois a outra das entradas é por onde vamos a salir agora, onde está este castiñeiro, xa bordeando toda a loma do castro que vai xa cara ao Arnolla e chegando á aldea de Acea. O sea, nos entramos como Xabarís. Se vos fixades, a Croa é un recinto que está murallado. Cando estábamos pasando para a Croa, pasamos unha muralla, que esa sé que sería a muralla castrexa, vale? E sería esa muralla que está rodeando a propia Croa, e a maiores o castro ten outra línea de muralla que en este caso non está escavada, e ten tamén un foso, que non sei se vos fixáchedes, cando estábamos xa, o sea, pasamos este bosquecito, non? E volvemos a comezar a subir un pouquiño, tuvemos que cruzar un punto onde había como moito fento seco e así silva seca e demais. Eso sería o resto dese foso do castro, outro deses elementos defensivos que ten este espacio. O interesante do castro da Acea son estas construcciones que tedes aí, que os que vos achegachedes aos paneis defensivos. Aos paneis interpretativos xa sabedes o que son. Que son? Canastros. Canastros, son hórreos. Vale, temos 4. Estas que vedes aquí, estas construcciones. Que tamén creo que descubriron agora en Baños de Modo, que tamén canastros. Os canastros, vale, e despois vedes que hai un camiño central que comunica, non, que dá acceso aos 4 canastros que temos aquí. Vale, entón estamos falando de estruturas de almacenaxe. O sea, cando se escava este castro, bueno, xa se coñecen outras estruturas de almacenaxe, de feito, non sei se coñecedes o castro de Arxeriz, ali en Nos Aviñao, que é un castro que está chulísimo, e ali tamén pois teñen descubertas outras estruturas de almacenaxe, o sea, non son os únicos, non? É algo extraño dentro dos castros do noroeste peninsular, é algo que non se documenta moito, pero, bueno, pouco a pouco pois vanse coñecendo máis estruturas. Hai tempo, identificábamos este tipo de estruturas de almacenaxe con castros xa romanizados, non? Como que sempre tuvemos unha visión, bueno, que nos ven un pouco pola historiografía, hasta non hai moito tempo, de que os castrexos era como ese pobo, así como un pouco atrasado, que chega a Roma e os civiliza e demais, non? E según se vai perfeccionando o estudio arqueolóxico e da protohistoria, pois vamos vendo que non, que evidentemente estamos falando de un pobo, unha civilización, non? Unha civilización que se asenta sobre o territorio durante 1000 anos. E, bueno, e que vai a ir desaparecendo pouco a pouco pola chegada de Roma, é dicir, non se extingue a si mesma, non? Incluso despois da chegada de Roma, vai haber xente que continúa vivindo nos castros e na época alto medieval hai poboaciones que volven a ocupar o espacio dos castros, é dicir, que durante moito tempo están todavía presentes no imaginario urbanístico, por decirlo de alguma maneira, o de poboamento das xentes en Galicia. Durante a época castrexa, que comeza en torno ao ano 1900 a.C., durante a época castrexa, digamos que considérase que a Galicia, o territorio, estaba máis poboado que na actualidade. De feito, cada vez aparecen máis castros, non? Hai quen dice que isto é como darle unha patada e aparece un castro. E moito deste relevo que vemos en Galicia, estes outeiros que vamos vendo e demais, son antigos castros. En ocasiones, incluso, esta xente está transformando o territorio, non? É dicir, están construindo elevaciones en lugares chairos ou están perfilando ou contribuindo a unha elevación que xa existe, de maneira que eles tamén están creando orografía ou están creando relieve. Bueno, sabedes que son poboados que teñen tendencia a ser circulares, a ter estruturas defensivas, e en este caso en concreto aparecen as estruturas de almacenaxe. Estas son entre o século IV e o século III antes da nosa era, é dicir, entre o 300 e o 200 antes da nosa era. Sabemos que estaban, bueno, se vos fixades, na parte de abaixo, na primeira liña teñen unhas aperturas para a ventilación, que se ven moi claramente nesta estrutura da aquí da nosa dereita, vale? Despois vedes que colocaron os propios arqueólogos nesa restauración ou consolidación, vedes, bueno, aí para diferenciar, vedes que hai unhas lousas de pizarra encaixadas entre o muro, sabedes que eso o colocan para diferenciar o que se construe por arriba do que eles atopan, non? Entón, se vos fixades no que eles atopan un muro que se ve que estaba sustentado, bueno, como colocaron eles, non? Hai unhas estruturas de madeira para aseguralo, porque iso evidentemente co tempo foi a terra a que estuvo sustentando ese muro, non? Entón hai un retranqueo da estrutura. Supónse que dende ese punto arrincarían, é dicir, aí é onde comezaría o suelo de esa estrutura de almacenaxe, dese hórreo. A parte de abaixo, a primeira línea, que está da terra cara á estrutura de almacenaxe, é un espacio de ventilación de aire. Estamos falando de, probablemente, pois como os sequeiros, dades vos conta que teñen esas tablillas, non, separadas entre eles, bueno, pois esa maneira de funcionar.
levántanse en altura, non se sabe, quizáis hasta os 2 metros, máis ou menos, e tería unha cobertura de palla. Ese levantamento en altura pode ser que existan outros pisos con tablillas de madeira para ir colocando, non, facendo diferentes pisos de estrutura, bueno, un secadero. Se tedes un secadero de plantas, por exemplo, ou vedes esos que venden por internet e demais, a lógica sempre é esa, non? Construir pisos que teñan unha ventilación que venden da parte de abaixo e eses pisos nunca son estancos. Sempre están separadas as tablillas de madeira entre elas para facilitar a ventilación. Que están almacenando aí? Comida, lógico, non? Pero claro, se estamos vendo 4 estruturas que ademais son bastante grandes, non? Estamos falando de aí que se estáse acumulando moito cereal. De feito, hoxe, bueno, este fin de semana, que me deu moita pena, hoxe eran 2 días, estaban aí en Viladonga facendo un seminario sobre o cultivo do trigo na prehistoria da Galaequia, non? Na época castrexa. A ver se temos sorte e o colgan aí para poder velo despois por internet. Es dicir, que eso é algo tamén que co tempo pois cada vez se vai profundizando máis en que tipo de cultivo está desenvolvendo esta xente. Entón sabemos que, sí, o trigo existe, non? Eles están cultivando trigo, están cultivando tamén o que lle chamaban o mijo, ou o millo miúdo, non? Que é algo que se, bueno, pervive en Galicia hasta bastante recentemente. Tamén, bueno, a castaña, probablemente xa que a chegada dos romanos, non? Pero antes da castaña están utilizando as landras. Vale, bueno, de feito, a paisaxe de carballo todavía permanece na Galicia, non? E os carballos, bueno, hai diferentes tipos de carballo. O Quercus robur é o que aporta landras que son máis comestibles. E tamén as encinas. A landra máis comestible de todas é a landra da encina, que tamén é un tipo de Quercus, non? Tamén é da familia. E si, porque Ourense é unha zona de transición climática. De feito, en época castrexa considerase que facía máis calor do que fai hoxe en día. Teríamos un clima todavía máis mediterráneo e un pouco máis seco. Eso é o que se considera. E, por outro lado, Ourense está nunha zona de transición climática e aquí temos moitas zonas de clima mediterráneo. Entonces sí que existe a encina. A encina considera, aparte, bueno, que tamén hubo olivos en época medieval, non? E a encina estenderíase hasta a zona de Vigo, máis ou menos. Entonces aí, bueno, hoxe en día quedan encinares, bueno, a encina da Lastra, na zona de Lugo, queda algún encinar residual, pero pode ser que na esta época pois habería bastante máis presencia desta árbore. En todo caso, as landras do Quercus robur, que este que temos aquí, tamén se poden comer. Por outro lado, para comer a landra, tes que desamargala, que lle dicen, non? Limparlle o tanino. Aí tes o río Arnoia. Entonces, hai estas, bueno, pois farían como esta especie de sacos, igual que o tratamento do liño, non? Que se colocaba en puntos do río durante varios días, constantemente estáse lavando esa landra, non? E unha vez está xa lavada e perdeu o tanino, que é a parte que te pode facer mal no sistema digestivo, entonces xa se acumula para o secado e conservación. A parte, as landras consérvanse durante bastante tempo. Se o fas ben, non? Se as recolles ben, as limpas ben e as almacenas ben, a landra perdura un ano e medio, sí que te aguanta. Despois esta xente sabemos que utilizaba muiños, porque temos atopado muiños de Mao incluso da idade do bronce, é dicir, da época anterior á idade do ferro, que é a época dos castrexos. Entonces sabemos que eles tiñan os seus propios muiños e teñen, polo tanto, sistemas para moer as landras, que as landras podense facer, ademais, multitude de platos e son moi nutritivas, ademais, e tens que comer moi pouquiñas para que te alimenten. Que sucede? Que claro, normalmente na arqueoloxía o que se vai a escavar sempre é o espacio do castro, non? Que é o que sucede aquí no castro da Cea. Excavaron a croa, bueno, normalmente empezase sempre pola croa, pola parte central, porque as poboacións no castro comezan sempre de arriba cara abaixo, non? Entón sempre se comeza na croa e neste caso leváronse pois unha grande sorpresa. Xa invertiron aquí todo, bueno, pois toda a campaña de excavación e o que é normal é que se deixe de lado excavar o territorio que rodea o castro. Entonces, as terras de cultivo moitas veces quedannos en descoñecemento. Non é que non existisen, é que a arqueoloxía non chega a excavar as zonas de cultivo. Que, bueno, se pensamos tamén en que a arqueoloxía supón unha erosión do terreo importante, non? Porque hai que habería bosque tamén, esas árbores hai que quitalas, hai que romper a terra e demais, bueno, pois deixar as zonas de cultivo sin tocar tampouco está de máis. Pero con fotografía aérea, pois agora sí que se están empezando a estudiar un pouco máis as contornas dos castros, non? Porque aquí vivía moitísima xente. Entón, esta xente ten que comer algo, non poden vivir solo da silvicultura, non? E non poden vivir solo da ganadería, aparte tamén hai que ter espacios de pasto para a ganadería, non van vivir solo da caza e da recolección ocasional de plantas ou de vallas. E agora sí que se está vendo, bueno, pois como eles
empezan tamén a transformar o territorio. De feito, se teñen xa coñecemento de estructuras de aterrazamento de época castrexa, polo que se atopan máis sobre todo pola costa. Tamén é certo que Pontevedra é a provincia máis estudiada dentro da arqueoloxía e da prehistoria, co cual de aí sacamos moitísima máis información, e sin embargo en Ourense considérase que hoxe en día se está vendo pois que a presencia castrexa en Ourense é casi máis densa do que na zona de Pontevedra. E, bueno, en este caso, o Castro da Cea, o que vos decía antes, está colocado sobre o val, non? Aí abaixo, vámoslo a ver agora que baixemos, temos unha zona de cultivo tremenda da aldea de Acea, a propia aldea de Acea ten o seu muiño, dai lle ven o nome, tamén, e eso sería a zona de cultivo deste castro, que ademais tamén estarían explotando a zona anterior ao castro, dicir, o que venden da Cruz da Farria hasta aquí, e tamén sabemos que ademais na zona da Lagoa de Antela existía tamén población castrexa, sabédelo, non? Que vivían nos palafitos. Os palafitos son así unhas casas colocadas sobre a auga, eso debía de ser unha fantasía de velo, non? Tenía que ser tremendísimo. É que sí, había que, sí, alguén con capacidade que se poña a dibuixar e a recrear como era aquelo, porque eso tiña que ser unha fantasía. Hai alguno recreado, Algo hai. Pois a ver si... E cruzando esa ponte, bueno, colocaron unha reproducción, hai un monolito de pedra onde aparecen escritos os nomes de moitos povos castrexos da zona de Ourense e norte, bueno, da zona de Chaves, que axudan na construción da ponte de Trajano. Bueno, pois aí aparece o nome dos Interamiki. Interamiki ou Interambiki. Hoxe en día considérase que estes Interambiki habría que situalos nesta zona onde estamos agora. Porque aquí temos eso, Regato Ambieta, non? E esta zona xa en época medieval, cando esta saga familiar dos de Ilduara Ericio, Gutiérrez Menéndez, os descendentes de San Rosendo, ou os irmãos e parientes de San Rosendo, están por este territorio, eles xa están falando de Ambía. E non é un nome que colocaron eles, é un nome que o territorio xa tiña, o sea, dende antigo, non? Que isto se lle chamaba Ambía. Amp fai referencia tamén ao curso de auga, pero Am xa é indoeuropeo, é dicir, xa é algo que ten que ver cos povos celtas, povos xermanos, cultura atlántica e povos castrexos. AMB, non? Esa raíz, estános falando de auga, curso de auga, auga de choiva ou regatos. Este bichedes, cando subíamos, que había marcas, un camiño perfecto, unha casi autopista para a época, non? O sea, esta xente tiña a súa rede de comunicaciones tamén, que moi probablemente despois Roma é a que reutiliza en parte, a parte de abrir outras, pero eles tamén tiñan a súa rede de comunicaciones, é dicir, a cultura castrexa, pois eso, unha civilización que ten unhas estructuras habitacionais que son, ademais de defensivas, tamén simbólicas, porque permiten a identificación no territorio. Eles mesmos chámanse por organización de povos, aquí están os Interambiki, non? Na zona da Limia estarían os Limiki. Estes están vivindo entre o río Arnolla e a zona da Lagoa de Antela. E por aquí a parte a auga ten moita presencia, todas esas augas que baixan da Cruz da Farria e demais. Por outro lado, o tema do Sorria. Isto tamén nos está falando da existencia de división social. No momento no que tú podes empezar a acumular alimento, eso significa tamén que hai unha certa xerarquización social. Bueno, hai quen obeden dese lugar, non? Tamén hai quen obeden do lugar de que as estruturas castrexas ou a sociedade castrexa é unha sociedade tirando a certa igualdade ou máis horizontal polo tema da forma das casas. Se vos dades conta, dentro dos castros, as casas suelen ser todas circulares, ovaladas, algunhas teñen como unha C en función de que vai medrando a familia, non? Pois van medrando un pouco as casas, pero é moi difícil dentro dos castros identificar unha casa máis grande que outra. É difícil dentro dos castros identificar o espacio de poder. Identificas o espacio relixioso, por exemplo, en San Cibrán de Las, non? Que aparecen as aras votivas, está situado, ten unha orientación especial. Identificas o espacio de almacenamento de grau. Pero dentro das estruturas habitacionais, é difícil decir cual é a familia máis importante respecto das outras. Hai arqueólogos e prehistoriadores que consideran que a circularidade é como unha maneira de que todos somos iguais, non? Porque o círculo, bueno, a propia lógica do círculo, o poboado é circular, as rúas son tamén máis laberínticas, as casas circulares, é unha maneira moi diferente de vivir, non? O espacio no que tú vives tamén conforma a túa maneira de pensar. Entón, eles tamén teñen unha maneira de pensar diferente da nosa, partindo do espacio polo que viven. Pero eso son interpretaciones, non? É moi difícil, cos coñecementos que hai hoxe en día, pois meterse aí en esas... E créese que o tema da jerarquización, a aparición das esculturas de guerreiros e demais, está máis relacionado ca chegada de Roma e ca romanización, que eles empezan
a adoptar esas formas pois do imperio, non? A xerarquización social e demais, e que hasta ese momento eran poboados máis igualitarios. Vale? Ahora vamos polo camiño oficial. Es que bajar y no pones. Ah, bueno, sí. Y hay cosas que suben y no van a bajar. Outra. Esas que están máis desfeitas. ¿Te refieres? Tedes ali, outras dúas. Cazoletas. Pero puede ser también el agua, ¿eh? No, estos son cazoletas. Isto, aparte porque hai outras pedras aquí tamén así. Son as cazoletas. Outra, isto sería cazoleta tamén. Esa tamén cazoleta. Sí. Isto sí que dá auga. Esta parte. Non é un petróglifo. No, esto se echó adrede, Claro, con un metal, si no, no das hecho esa curva tan pronunciada y además es que todo el mineral que hay alrededor es granito. Monte Lampaza. Si hubiera un cambio de material, podría ser que hubiera saltado. Petróglifos de Monte Lampaza, chamamos isto, sí. Aquí hai, en toda esta, o sea, o Monte Lampaza, que é este monte que subimos ahora así desta maneira tan especial, que por certo, estamos en marzo é a época das carrachas. Claro, entonces, eses dous que? botadevos un ollo, non está de máis, porque, bueno, pois é fácil que, o mellor, algunha carracha levamos un río. Después las aprovechamos para el bocadillo. Cando cheguedes a casa, mirades así ben na cabeza, tal, ou, bueno, ao longo do día de hoxe, pois prestad atención, porque igual estamos agora. Si vos dades conta, así un pouco, bueno, pois por onde entramos, non? Vedes que é todo un afloramento granítico, tamén está todo coberto de líquen, o sea, basicamente hai que o subsuelo é granítico. Ali temos Santa Eufemia de Ambía, é dicir, isto como unha lengua de granito que se levanta sobre o río Arnoia, porque Arnoia temos isto aí abaixo, non? Lampaza, Lamp, L-A-M-P, quere dicir precisamente como un monte lambido, non? Un monte chairo. Pois, non é un altiplano, porque altiplano non é, pero como un chao, non? Un chao é unha zona plana en altura. Estamos con pouca altura aquí, entón un chao tampouco é, non? E Lampaza é a maneira que lle teñen así, pois, bueno, xa de antigo a chamar este tipo de lugares. Que se vos fixades hai un montón de Lampazas na provincia de Ourense. Utilízase moito ese topónimo. Entón, estes son os petróglifos do Monte Lampaza. Este é o que está máis na parte oeste do monte. Digamos que todo este saliente granítico sobre o Arnoia que sale de Santa Eufemia de Ambía ten todo un percorrido de petróglifos, hai como uns 5 que van bordeando o perímetro do monte. Este está perfectamente orientado ao oeste. De feito, agora, sin esta época que fora no mes de abril, que pasara por aquí, e o sol caía, ese outeiriño que temos, o sea, o río Arnoia aquí, ao outro lado do río, vedes ese outeiriño que temos aí? Bueno, pois o sol puñase xusto por o outro lado dese outeiriño, o sea, ten esa orientación, este-oeste. Se vos fixades, dende aquí temos tamén a vista do Castro da Cea, non? E agora estamos xa no Concello de Baños de Molgas. O sea, o Castro da Cea está a metade Xunqueira de Ambía, a metade Baños de Molgas, non? De alguma maneira marca tamén como unha división administrativa da época. Tamén desde aquí xa non estamos vendo Xunqueira de Ambía, que o estábamos vendo todo o tempo, e ahora mesmo o Castro da Cea xa nos dificulta ver Xunqueira de Ambía. Bueno, os petróglifos estes do Monte Lampaza son petróglifos que se consideran da idade do bronce, de finais. A maior parte dos petróglifos empezan a aparecer a finais da idade do bronce e vanse a estender durante a idade do ferro, durante a primeira metade da época castrexa, máis ou menos. De feito, onde vamos aí a Moeiro, o domingo que ven, ali os petróglifos que vamos a ver son de época castrexa. Este é da época anterior, o que chaman o calcolítico ou a idade do bronce, non? Que tamén xa é unha cultura metalúrxica. E o que comentaba el, pois para facer este tipo de cazoletas ou de grabados na pedra, pois este que servir de un mineral, non? De un tipo de metal, perdón. Bueno, os petróglifos teñen moitísimas interpretaciones. Para empezar, as poblaciones que fan este tipo de intervenciones no territorio, porque isto é unha intervención na paisaxe, non? Son poblaciones en principio nómadas, é dicir que se moven dun lugar a outro, teñen lugares de estadía para os meses máis cálidos e lugares de estadía para os meses máis fríos, non? E máis ou menos vanse movendo entre ese tipo de territorios. As súas construcciones ou os seus poboados, as casas nas que viven, son tamén circulares, están feitas con estructuras de madeira, polo que hoxe en día non podemos ver ese tipo de poboados, pero sí podemos ver o resto negativo. Nas excavaciones en arqueoloxía
Cando se escavan estes espacios, bueno, tú tes que retirar toda a capa de herba, non? Toda a parte orgánica da terra, e debaixo aí empeza xa no horizonte máis mineral da terra, empezan a aparecer estes restos, é dicir, esta xente o que facía era cavaban unha zanja en circular, ou ovalado, esa zanja deixabanlle unha entradita, esa zanja colocaba unha empalizada de madeira, non? E cando esa madeira, bueno, e tamén para sustentar esas empalizadas de madeira, colocaban unha especie de crestas de arxilas, que eran o que, bueno, suxeitaba a empalizada, protexía tamén esa madeira da humidade, de maneira que te puidese durar máis dunha estación, non? Que quizáis ano que ven volves e aínda sigues tendo ali a cabana, e tamén protexe a humidade do interior da casa, protexe da humidade. Entonces, cando esa empalizada de madeira se vai descompoñendo co paso do tempo, na terra deixa o testigo, porque iso é orgánico. Entonces, nun horizonte mineral, que suele ser amarelo, ves esa marca en negro, non? Da empalizada de madeira que se desfixo e que deixou aí ese testigo do que aí hubo construído. Suelen ser, xa vos digo, casas circulares e en moitas ocasións aparecen tamén dentro destes poboados o que lle chaman navetas, que son unhas casas alongadas con forma de nave, por iso lle chaman navetas, con forma de barco, non? Sería como unha folla, digamos, casi en aspa e outra folla en aspa e unha dos extremos é recto e despois termina en punta, é casi como un barco, e dentro teñen espazos compartimentados. Entón, ou crese que iso pode ser unha vivenda comunitaria ou quizáis tamén pois, como un espacio de reunión destas xentes, destas persoas. En todo caso, eso, son poblaciones que se moven dun lugar a outro, que sí que están explotando un pouco a gandeiría, sobre todo, non? Porque a gandeiría así pois de ganado menor, podese mover con eles de un cambio de estación a outro. A explotación da agricultura empeza a desenvolverse cando comezan a traballar os petróglifos, é o que se cree hoxe en día. Pouco a pouco, dicir, esta xentes inicialmente viven nas zonas máis elevadas e pouco a pouco van baixando cara aos vales. Aquí estamos nunha zona de moi pouca altura, non? Estamos tamén, temos o val xusto aí, ese val que tamén aproveitaron as xentes do Castro da Cea. Entonces vanse baixando cara aos vales e o que se cree hoxe en día é que pouco a pouco empezan a facer tamén intervenciones o desenvolvemento agrícola nestes vales, de maneira que empezan a sedentarizarse e co tempo pues, acaba aparecendo a cultura castrexa. Entonces en ese contexto de empezar a conquistar as zonas baixas, empezan a aparecer tamén os petróglifos, que poden aparecer unas zonas baixas ou unas zonas altas, porque moitas veces os petróglifos os vamos a topar arriba, nos montes, non? E, bueno, aquí hai, digamos que, dous tipos diferentes de petróglifos, o que lle chaman os figurativos, os figurativos ou esquemáticos. Isto é de tipo esquemático. Os figurativos son os típicos que hai en Pontevedra, que son estas que representan cervos, non? Ou que representan o cauce dun río, pero a maior parte do que vamos a ver son cervos, escenas de caza, a veces armas tamén, non? Dentro dos figurativos. E dentro dos esquemáticos, o que máis abundan son as cazoletas, abundan tamén as ferraduras que lle chaman, os laberintos. Dades vos conta na Catedral de Ourense, porque aí temos unha reproducción, que non é un petróglifo, pero bueno, é algo que... dentro da Catedral de Ourense, onde está Borriquita, si sodes así de entrar na Catedral, onde está Borriquita? Fonte das Ninfas, a famosa Fonte das Ninfas de Santa Eufemia de Ambía, como a teñen? Xa, isto en tempos estaba máis limpo, evidentemente, porque utilizaban. Vedes aí o cartel que lle está Malena facendo a foto para el interpretativo, contanos que nese arquito, nesa coviña que é montada, vos podedes achegar con cuidado, se queredes, se alguén se anima, hai un muro de pedra que está tapado polas ervas, pero bueno, podes ir por ese lateral e te achegas e aí hai unha inscripción na pedra, no dintel, vale? Que está transcrita no panel interpretativo. Que pasa? Que esa inscripción está escrita con uns caracteres que se descoñecen, eso non é latín, non é unha lengua romance tampouco, e non saben o que está aí escrito, non? Entonces, bueno, creese que quizáis pues, está escrito desde antes da chegada dos romanos, pero en principio, na época castrexa tampouco se manejaría a escritura, non? Entonces, bueno, hai como... Pois é un lugar misterioso, digamos, non? O da Fonte das Ninfas. Entonces, bueno, e aquí arriba temos a capela de Santa Eufemia. Vale, Santa Eufemia é como a evolución lóxica das ninfas. Para empezar, se estuvésemos aquí nun momento no que este lugar todavía se utiliza, evidentemente isto estaría moitísimo máis limpo, non? Máis visible, isto sería, bueno, espacio de lavadoiro e espacio
non tanto para recoller auga, sino como pois para bañarse, facer, bueno, pois a romería e tamén lavar roupa, pero con unha intención máis de ritual e de sanarse. Temos o río Arnolla. Para outro lado do río Arnolla contan que antiguamente a xente aquí viña, facía unha romería, baixaba hasta o río, cruzaba o río e subía hasta Santa Mariña de Augas Santas. Por iso digo que estamos ca prima de Santa Mariña hoxe, non? Non estamos ca Santa Mariña, pero estamos ca Santa Eufemia, que pois ten máis ou menos o mesmo significado, que a Santa Mariña está relacionada ca auga tamén. Bueno, as ninfas sabedes que son estes seres mitolóxicos que vai a introducir o mundo romano, non? Hai quen considera que este lugar chámaselle popularmente a Fonte das Ninfas e o relato máis cercano que temos aos nosos días, pois é máis ou menos hasta os anos 70, casi 80, que todavía se fai esta romería na que a xente pois ven para aquí na época, no inicio do verão, veñan para aquí, facían pois eso, a súa adoración popular a este espacio. Había quen traía pois a roupa de enfermos, especialmente nenos que naceran así pois con algunha enfermidade e demais, lavaban aquí esa roupiña e despois ya levaban, non, pois para que a puxeras e como que eso despois te iba a sanar pola presencia das augas. Tamén metíase a xente para sanarse, é dicir, que este sería un espacio que pois hasta non hai moito tempo considerábase un espacio máxico, bueno, estas creencias, non, da cultura popular galega. E despois, como vos digo, a romaría continuaría hasta Santa Mariña de Augas Santas, onde, bueno, pois ali tamén está este Penedo que ten ese burato que te cura os males de oídos, non? Está tamén o Forno da Santa, bueno, tamén teñen todas as súas creencias en torno dese lugar. Eso é a referencia máis cercana que temos no tempo, non? Pero claro, chamándolle Fonte das Ninfas, con esa inscripción extraña aí, a capela da Santa Eufemia, e dentro da capela unha ara romana dedicada ás ninfas, estános falando pois de que este espacio xa dende moi antigo é un espacio que está sacralizado, non? Aí que a protagonista é a auga. A pedra, bueno, está definindo o lugar, non? E a real protagonista é a auga. Dentro das creencias paganas, que os paganos ao final, bueno, era a xente que vivía no campo, porque o campo decíaselle pago, entonces o paganismo son as creencias da xente do campo, non? Pois a xente que vivía no campo, eles, bueno, atribuíanlles moitas propiedades. A auga é algo fundamental para a vida, eso ninguén o nega, non? Que a auga é fundamental. Por outro lado, non sei se vos lembrades, hai uns anos, cando foi esta expo en Zaragoza, que este japonés que lle facía fotografías aos cristales da auga, lembrades vos? Que, non, alguén se lembra como se chamaba? Eu non. O caso, bueno, este señor facía fotografías aos cristales da auga. E o tipo, nesas fotografías, pois dase conta dunhas comportamentos extraños que ten a auga. Algo moi fácil. A auga, por exemplo, que temos aquí na Fonte das Ninfas, supoñendo que non trae demasiados nitratos por causa da gandeiría, agricultura e demais, a recollemos, facemos unha fonte, en principio a auga limpa, entonces vai a ter uns cristales bonitos, de unhas formaciones armónicas, bueno, eso, como con forma de polígonos e demais, non? Casi como os copos de neve, como solemos representar os copos de neve. Por outro lado, si este home collía auga que estaba contaminada, non sei, dun charco da cidade, por exemplo, e lle facía unha foto, máis que cristales, ali aparecía unha especie como de monstruitos, non? Unha cousa así moi indefinida, con, bueno, unhas cores así, pois eso, como moi oscuras, non? Algo feo. El despois vai un pouco máis alá e collía auga limpa, a colocaba nunhas botellas de cristal, bueno, que tamén os cristales variaban, se estaba nun contenedor de cristal, se estaba nun contenedor de plástico. Nos contenedores de plástico empezaban a deformarse e nos de cristal mantíñanse. Entonces, outra cousa que mostrou nesa expo era como a esas botellas colocáballe ou decíalle, es que isto é unha cousa un pouco extraña, colocáballe unha pegatina cunha palabra, por exemplo, amor, a palabra alegría, a palabra natureza. E entonces esa auga, pois, facía esas formitas bonitas, non? Esos cristales eran bonitos. Se a esa mesma botella quitaba esa pegatina e lle colocaba a palabra odio, a palabra violencia, entonces os cristales empezaban a deformarse. Entonces aí, bueno, aí cando empezan a falar este tema da resonancia da auga, a memoria que ten a auga e demais. Antiguamente, nas culturas antiguas, isto, bueno, sábese, porque sobre todo ven por coñecementos da zona atlántica, non? Da zona de Irlanda e de Gran Bretaña, que as súas religiones paganas as teñen máis conservadas, porque durante o tempo se preocuparon de que non se perderan demasiado esas creencias, non? Entón aí está moi ben documentado todo o tema este dos celtas, os druidas e demais. Falar de celtas en Galicia se sabedes que é sempre algo controvertido, non?
Pode ser que aquí chegara unha pequena contingencia de un grupo humano identificado como celtas, pero este territorio xa estaba poboado e entón en todo caso que hai un intercambio cultural e comercial. As xentes do noroeste tamén tiñan intercambios comerciais que as xentes do Mediterráneo. Entón as influencias, aínda que parece que isto é unha zona illada, as influencias chegan dende moitos lugares, non? En todo caso, que sí que estamos falando da cultura atlántica, unha cultura atlántica europea que se relaciona por vía marítima pois ca zona da Bretaña francesa e cas Islas Británicas. Entonces aí hai pois, esos intercambios culturais e de coñecemento. Claro, para poder entender estes lugares moitas veces temos que recurrir, non? Pois a esas prácticas que se realizaban noutros lugares de Europa, nestes tempos antiguos, para poder entender un pouco de onde veñen estas creencias campesiñas do rural galego, non? Porque no rural galego ata non hai moito tempo todavía se atesoraban unha serie de tradiciones, de creencias e de prácticas moi curiosas. Hai, por exemplo, algo visigótico, o árabe, están as tres, non parecen iguales, pero non son iguales, non? Se vos fixades, esta está feita, ten unha columna central de dúas partes e despois ten un bloque, e estas son 4 bloques de pedra, a da esquerda está feita con 4 bloques de pedra, a central son 2 bloques de pedra, o de baixo e de arriba, e esta outra temos outra vez outros 2 bloques. As laterais teñen en común que na parte central teñen como unha especie de parte luz entre esa columna de pedra e con a parte exterior cambia a decoración. O feito de que estén feitas a diferentes bloques e máis pode deberse a reutilización de algún material de construcción que había pola zona e o que sí se sabe que están as tres feitas no mesmo momento. Por un análise que fixeron das ramasas e tal, a adaptación da igual para os tres. A capela originariamente tiña, se vos fixades, 3 ábsides, ou 3 cabeceiras. Vale, vedes o arranxe dos arcos. Era un poquinho máis alta tamén. E tuvo unha ruína, aquí habría outra porta cegada. Se vos dades conta, a parte oeste, que debería de ser a entrada principal, non hai porta, aparte de que eso hoxe en día dá unha finca privada e demais, a entrada faise polo lado sur. Esta capela tuvo unha ruína, vai a caer en torno, me parece que se cree que era durante a Idade Media, século XII, por aí, tuvo unha ruína, houve que volver a levantar, e despois houve outro recrecemento que é o momento no que se lle coloca o campanario, que aquí están as pedras que están sustentando a espadana, que despois non ir fora, vedes, vale, e o campanario xa é un antigo castro que se vai a reaproveitar en época medieval e as casas que estamos vendo están algunhas delas prácticamente tal cual se fixeron na época medieval. Entonces, por exemplo, esta que temos aquí, que se vos, cando xusto estábamos entrando víamos a parte máis redondeada, despois aí arriba é onde se ubicaría a parte daquela fortificación ou torre, non? Que está así hoxe en día xa un pouco perdida, e un pouco máis para adiante vades a ver outra casa que tamén incorpora un dos penedos do territorio dentro do muro, non? Pois esta parte ten a distinción de ser conxunto etnográfico. E que está pasando aquí en súa torre? En súa torre, cando a vila remata, que nos queda pouquiño, nos agora vamos a continuar este o monte da Cruz da Farria, é dicir, ao cruce, non? Nos vamos a continuar cara a Xunqueira da Ambía, pero por aí está pasando este regato Ambieta, do que vos falaba antes, que é o regato que sería o paso natural para a zona da Limia, para a Lagoa da Antela. Entonces aquí estarían colocadas, considérase que 3 fortificaciones que aparecen aquí no plano este, que están colocados ao longo do paso do Ambieta, pola falda da Cruz de Ambía, vale, que sería o nome, ou de Cruz de Farria, que tamén lle chaman así ao monte. De feito, no mapa chamaselle Cruz da Farria, que tamén se pode chamar Cruz de Ambía. Entón estarían colocados ao longo esas fortificaciones defensivas. Tamén hai un paso que se chama Portela, que xa está salindo da Lagoa de Antela, do que hoxe en día é a zona da Limia, salindo da Limia para meterse para aquí, hai un paso que se chaman Portela. Curiosamente, o Camiño de Santiago non vai aproveitar este paso, o Camiño de Santiago vai polo outro lado deste monte e entra directamente en Xunqueira da Ambía. Pero tamén aproveitando unhos pasos naturais, porque se un vai seguindo o trazado da Vía da Plata sobre o mapa, ves como si que están bordeando sempre os lindes da lagoa, non? O terreo inundable, entón están sempre bordeando e cando chegan a estes lugares, por donde a auga se vai abrindo paso entre os montes, eles continúan e van facendo estas vías de comunicación naturales. Entón, a orixe de súa torre estaría relacionada con eso, ese punto de vigilancia dunha das fronteiras do territorio.